Pin, Pon, con Marcos. e Trixa. Moi enriquecedora. Maravilloso. Enriquecedora, moi bonita. Cultivadora. É verdade Saímos que máis cultivados. sí, porque isto é como facer unha selectividade. Un A unha máster. BAU. Cheos. A Pois, de nadar. Cando nos temos que botar á piscina e nadar. No. Morte súbita, para min. Sí que é morte súbita. Cho. Eu a min a dos chanzos, a de ir subindo. Os chanzos, eso a min é o máis... Porque faz algo de deporte. Che, solamente fixemos unha vez. Bueno, está ben. Morte súbita. Eu de intuición. Eu intento pensar, pero a veces saiche o primeiro que che ven á cabeza. Porque non hai pensar, bueno, ou buscarlle un sentido a... El fía moi ben, fiou aí unha cousa que... Ainda non, se pode decir. Galloso. Sí? Sí, eu creo que veña Galloso, porque Galloso gana o bote, dona a toda Galicia o diñeiro que haya que dar e non hai problema ningún. Pois eu non sei, eu vou pensar, non sei, en Jorge Mira, por exemplo. Vinde. Que veñan. Vinde, sí. que vos vai gustar. Vai vos gustar, a verdade que é un ambiente, unha temperatura de plató estupenda, non doe. Que non doe, ni... Eu que sei, está ben. A min gústame. Hai Eu que ser da zona de confort, a concursar, pero no de verdad. Exacto, para ver se levas os cartiños. Os cartos para ti. E a ver se de verdade eres tan inteligente como Sí, esperas. é complicado, sí.